Esa mañá erguínme, como todas as mañás, con grande dificultade, porque eu nunca fun moi de erguerme polas mañás. Sempre preferín facelo despois das 12, como corresponde a alguén da miña categoría. O que pasa é que ás veces a categoría das persoas non se relaciona exactamente coa cantidade de cartos que hai nas súas contas correntes. Neses casos hai que erguerse polas mañás para traballar, e esas cousas non queda outra. O caso é que despois de erguerme esa mañá, como todas as mañás, con grande dificultade, procedín a realizar as miñas actividades cotiás. Metínme na ducha, din unha ducha quente, aproveitando o pouco butano que quedaba na bombona, saín da ducha, sequeime, vestínme, fun á cociña, preparei un zume de laranxa, puxen unha cafeteira ao lume, botei o zume de laranxa por riba porque o vaso que o contiña decidiu poñer fin dramaticamente á súa frágil vida de cristal. Quitei a roupa que levaba posta e metína na lavadora para lavala. Eu metínme outra vez na ducha para ducharme. Esta vez ducheime en auga fría, porque a bombona que estaba a piques de se esgotar esgotouse de vez. Nota mental. Teño que conseguir outra bombona. Volvín saír da ducha, volvínme secar, volvínme vestir cunha roupa diferente, claro, porque a que tiña posta antes estaba na lavadora, manchada polo zume de laranxa despois do suicidio do vaso. Volvín á cociña, servínme un café, curei a queimadura que me fixen nesta man, para ser exactos, porque sempre esquezo que a cafeteira, ou mellor dito, a asa da cafeteira, perdeu parte do seu recubrimento de plástico ou baquelita que impide, entre outras cousas, que queime esa man cando colle a cafeteira pola asa. Realizadas estas actividades cotiás, saín á rúa con alegría e dinamismo. Non había ninguén. Era raro, porque normalmente cando saía á rúa polas mañás para traballar había xente. Pensei que o que debera pasar foi que me erguera antes de tempo. Extraño, sí, pero todo pode ser. Así que mirei o meu reloxo. En realidade mirei a marca do reloxo na miña pel, porque o reloxo en sí repousaba na mesiña de noite xusto ao lado da cama no meu cuarto. Busquei o móvil e descubrín, non, sen certa sorpresa, que o móvil repousaba en algún indeterminado lugar da miña casa. Así que din volta. Cando cheguei ao portal, despois de buscar as chaves no peto, descubrín, non sen certa sorpresa, que as chaves estaban no cuenquito, enriba do aparador, xusto ao lado da porta da casa. Así que non podía entrar. Pero, grazas a unha combinación de factores, factor 1, tiña unha fiestra entreaberta, factor 2, vivo nun entrechán, e factor 3, pese ao que poda parecer teño unha certa axilidade, conseguín acceder ao meu domicilio. Gabeei pola fachada, abrín a fiestra que estaba entreaberta, entrei, pechei a fiestra porque senón calquera podería entrar, como ben acababa de comprobar. Fun ao meu cuarto, collen o reloxo, púxeno e volvín saír á rúa con alegría e dinamismo. Seguía sen haber ninguén, pero estaba chegando tardísimo a traballar, así que continuei o meu camiño cara ao meu traballo. Uns metros máis adiante, vin uns corpos tirados. Achegueime e vin que estaban mortos. Eran cadáveres. Se non fose porque tiñan os ollos abertos e sen vida e as mandíbulas desencaixadas, parecería talmente que estaban dormidiños. Meus pobres. Pero o meu xefe tiña o extraño costume de enfadarse cando alguén chegaba tarde a traballar, e eu estaba chegando tarde a traballar, que digo tarde, tardísimo, así que continuei o meu camiño cara ao meu traballo.